Bueno, me pido o Concello da Coruña que fale un pouco de que fago no confinamento, que fai un fotógrafo, que fai unha persona vencellada ao mundo da comunicación a través da fotografía. Bueno, pois este é un pouco o meu estudio, onde eu traballo, é dicir, un estudio normal, hoxe en día un fotógrafo das miñas características non necesita grandes historias, unha mesa, un ordenador, uns escáneres. O que estuve facendo fundamentalmente no confinamento foi digitalizar parte do arquivo que ainda non o tiña digitalizado, digitalizando negativos, digitalizando diapositivas, levo máis de 2000 imaxes digitalizadas, ordenadas, aparte das que xa tiña, non? É o típico traballo que, se non é unha situación destas, pois nunca se faría, non? Entón, bueno, aparte que estou pasando moi ben, estou disfrutando, me estou reencontrando con imaxes miñas de fai do ano 77, do ano 80, do ano 81, de novos fotógrafos coruñeses, do Orzán, do Grupo Orzán, bueno, de Monbasco, de Xavier Correa Corredoira, do Grupo Atlántica, bueno, de todo o mundo da arte, ou de romerías, de festas, ou de fotoperiodismo, que era o que fundamentalmente eu facía, non? E ademais tamén, en estes días, xusto antes de que comezara o confinamento, estaba preparando a promoción, xa estaba o libro nas librerías, do meu novo libro que é Galicia é unha festa, non? Galicia é unha festa. Este é o meu novo libro, é un libro, pois, como podeis imaginar, pois fala das festas de Galicia, e creo que é moi acaído en este tempo, ainda que poda sorprender, porque xa que non podemos ir ás festas, vamos a intentar levar as festas á casa de cada un, non? Este ano é claro que non vamos a poder disfrutar das festas, bueno, pois disfrutemos a través do libro, non? É un libro con textos de Felipe Senén, é un libro cos textos ademais están en galego, en español e en inglés, como casi todos os que eu fago, é un libro editado por min, é autoeditado, por lo tanto, bueno, recomendo a súa adquisición. Aquí vou ter un momento aquí para cumbral, como di outro, vamos a falar do noso libro, non? Bueno, pois é un libro, pois, por exemplo, pois, que trae unha gran festa da Coruña, que é a festa das fogueiras de San Xoán, que este ano posiblemente non vamos a poder disfrutar, non sabemos, pero posiblemente non. Entón, bueno, pois que mellor disfrutar delas, pois, por exemplo, a través deste libro, non? Bueno, e nada máis, pois, aquí teño pois, os escáner, aquí teño os discos duros, libros onde eu me inspiro, máis escáner, cámaras de fotos, bueno, este é o meu recuncho, espero que bueno, que salgamos desta, e a mellor maneira de salir desta, pois, é todos, pois, unidos, e nada, hasta a próxima.